Gran expectación no acto de inauguración do novo módulo cuberto de atletismo da Fieiteira, que contou con Ana Peleteiro como madriña de excepción. A atleta tivo ocasión de coñecer as instalacións nas que adestrará a partir de agora tras a súa volta a casa para preparar o ciclo olímpico. En atletismo levamos moitos anos sin poder contar con as instalacións decentes, xa que tamén son unhas infraestructuras que necesitan moitísimo apoio, moitísimo cuidado e moita dedicación, porque igual que se fan moi rápido, tamén se desgastan moi rápido. Así que para min é moi importante recalcar eso e agradecer que se creera, porque se o proxecto de hoxe estar aquí entrenando e preparando este ciclo olímpico de 4 anos e probablemente máis, porque o feito de xa estar na casa permíteme tal vez alargar a miña carreira máis do que 4 anos, porque eu xa sabía que máis do que 4 anos non iba a estar fora de Galicia, e agora estar aquí fai posible que soñemos con ganar unha medalla olímpica e campeonatos de Europa, campeonatos do mundo, co nome de Ribeira, que ao fin e ao cabo creo que o deporte é a mellor publicidade que pode levar unha cidade, non? Ademais do módulo de atletismo, as instalacións acollen tamén o Centro de Tecnificación de Deportes de Contacto. O taekwondista paraolímpico Alex Vidal destacou a importancia de contar con estas instalacións para que o Club Natural Sport siga a colleitar tan bons resultados. Isto fará posible que os nosos deportistas, é dicir, os vosos deportistas, poidan adestrar ao lado dos millores do mundo e iso poidan chegar a cadar cotas máis altas. Coa posta en marcha destas instalacións, Ribeira convértese nun referente deportivo á altura de grandes cidades. Supuxeron un investimento próximo aos 3 millóns de euros cofinanciados pola Xunta e o Concello de Ribeira. É verdade que cando as administracións invertimos en instalacións como estas, que non son fáciles polo propio importe que teñen, pois estamos facendo varias cousas. En primeiro lugar, estamos intentando estimular o deporte de base, que é unha parte fundamental da política deportiva. Este proxecto, iniciado hai 2 mandatos e rematado neste, falaba tamén co conselleiro, chegou a preto de 3 millóns de euros, non? 1,5 que achega a Xunta e 1.250.000 euros que achega o Concello de Ribeira. O alcalde aproveitou a presenza do vicepresidente da Xunta para pedir tamén a mellora da pista exterior de atletismo, dando así continuidade a este ambicioso proxecto.